A participación cidadá é unha ferramenta esencial. Non queremos veciños e veciñas que só se acheguen á política cada 4 anos, senón que queremos unha veciñanza activa no día a día. Con isto pretendemos achegar a política á cidadanía, e que cada persoa sexa a axente principal na toma de decisións. Deste xeito, en conxunto coa idiosincrasia da nosa vila, consideramos necesario a creación dun Consello Rural local, para otorgarlle un espazo de debate e toma de decisións ás diferentes entidades sociais e representantes das 23 parroquias do concello. Este órgano, con regulamento e financiación propia, constituiría un elemento vertebrador entre as distintas agrupacións rurais, como poden ser traídas de augas, comunidades de montes ou asociacións culturais. E tamén contaría coa presenza de cidadáns representativos para informarse, debater, deliberar e tomar acordos vinculantes sobre calquer tema de relevancia para a comunidade rural ou para o municipio en xeral. Esta moción foi presentada e, por desgraza, rexeitada no anterior pleno do Concello. E vos, que pensades? Votaríades a favor desta proposta? Nós, dende PEC, témolo claro. Queremos unha democracia participativa, deliberativa e inclusiva co rural.